Que onda, cachonda? Hoxe vamos con GeoGears. Xa notastes que hoxe é un vídeo diferente porque gravo en galego. Este é un especial vídeo 25 de xullo, Día de Galicia. Vou con este xogo popular de Google Maps, aunque en versión galega, con diferentes lugares da comunidade, con 5 lugares aleatorios. Eu teño que acertar con maior precisión posible onde me atopo. Empezamos, vou aquí a este porto. Vamos a dicir que está por Muros, por exemplo. Pois casa tino. Pero vou vos facer unha confesión. Xa me atopei con este lugar noutras partidas e por iso máis ou menos sabía por onde estaba. Ben, ora pasamos un pouco, pasamos de estar no mar a estar un pouco. No, hai Freixeiro, pero nin idea de que de onde pode ser. Coto Xunqueira, nada. A ver se atopo algunha pista máis que me axuda a localizar. Montañas, penso que é un pouco de interior. A ver se leíase algo como Tumbadoira. Vou facer zoom aquí a ver se Tumbiadoira, pero como non sei onde está, hai que inspeccionar un pouco máis a zona para Cabanela. Vou seguir un pouco por esta estrada a ver se saco algo limpo. Vexo complicado. Veña, como non teño nin a máis remota idea, vou dicir algún sitio da provincia de Ourense. Por exemplo, Xunqueira de Espadañedo. No, era máis hacia o norte, era na provincia de Lugo, que é bastante complicado adiviñar. Ben, xa sei onde pode ser isto. Sí, estamos en Sanxenxo. Ben, vámonos a Praia de Silgar, se non me equivoco. Bueno, vamos a localizala e a ver hasta cantos puntos podo sacar. Aquí teño que ser o máis preciso posible para gañar os... Teño que ser preciso ao 100% para que me den os 5.000 puntos. Vamos a ver. A ver cantos me dan. En serio, por 3 metros non me dan un punto. Jova, que ganas de tocar ao carallo. Case, podían ser boiños se deixamos 5.000 puntos. Ben. Bueno, isto creo que está na Coruña, na provincia. Concello, non sei, teño que ver que... vale. A ver se estes sinais me axudan. Porto Deportivo... non. Ese que é un porto deportivo. Disculpade, es que puse un pouco de castelán. Pero non sei onde pode estar. Penso que na zona norte de Galicia. Cafetería. O menú aquí do día. É realmente complicado. Ribadeo, estamos en Ribadeo, amigo.
Gracias, cartel. Estamos en Ribadeo, bueno. Ahora que sé xo que Deus queira. Ribadeo. No mar Cantábrico. Paseo marítimo. Vamos a decir por aquí, cerca. Quedeime a 700 e pouco metros. Bueno, vamos coa derradeira. Cantos puntos levo? Levo 15.000 case. Clínica veterinaria. Ben, 986. 986 é prefixo da provincia de Pontevedra. Así que, a ver en que parte. Xinzo, Cerequeril. Caldas de Reis está a 9 km, bueno. Entón, Valga, estamos por la parte de Valga. Na estrada que une os dos concellos, supoño. Vamos a decir... Valga... Ten pinta de ser Nacional 550... O sea, no, era na Nacional 640. Pois pensei que era máis por esa parte. Bueno, 3.000 puntos. Bueno, 18.500 puntos exactos. Hasta aquí este especial Día de Galicia, que agardo que vos gustara, e nos vemos no próximo vídeo. Adeus!